O Centro Comercial Aberto celebra esta fin de semana a primeira campaña Stock Fora con descontos en 27 establecementos do Carballiño. A Xunta licita a restauración do retablo maior e as imaxes da igrexa de Santo Tomé de Serantes en Leiro. Medio Ambiente investirá case 35.000 euros en urbanizar a contorna da Casa do Maior en Vide no concello de Castrelo de Miño. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Comezamos o informativo facendo o repaso habitual polos datos da pandemia do coronavirus na nosa contorna. A vila do Carballiño baixa hoxe o número de contaxiados ata os 6. Boborás mantén as cifras nos 13 casos activos e temos 6 concellos que continúan libres de COVID-19 na comarca do Carballiño. A comarca baixa hoxe o número total de casos activos de coronavirus ata os 21, unha cifra que agora evoluciona en función da situación do Carballiño e de Boborás. No Carballiño hoxe os datos baixan ata os 6 contaxios, 2 menos ca onte, logo de manterse nos 8 casos dende o martes pasado. Estas cifras xa supoñen unha estabilidade previa á terceira vaga no pasado mes de decembro. Boborás é o concello con máis casos da comarca e que se atopa no nivel máximo de restricións sanitarias, o único da provincia de Ourense. Hoxe os datos establecense nos 13 positivos, os mesmos casos ca onte. Maside mantén 2 casos activos dende esta pasada fin de semana e os demais concellos Beariz, Oirixo, Piñor, Punxín, San Amaro e San Cristobo de Cea están libres de coronavirus. Do Ribeiro baixa a cifra de contaxiados, aínda así, a maioría dos concellos manteñen cifras bastante estables e baixas. Son 5 os concellos desta comarca que non teñen ningún caso de coronavirus. Ribadavia presenta hoxe o máximo da comarca con 6 casos activos, baixando un caso con respecto a onte. Na xornada pasada, a detección dun positivo nun traballador do concello obrigou a pechar as instalacións para a súa desinfección. Leiro baixa os datos dos 6 casos de onte aos 5 de hoxe. Carballeda de Avia mantén 2 casos activos, Arnoia e Cortegada manteñen un caso activo cada un e Avión, Beade, Castrelo de Miño, Cenge e Melón están libres de coronavirus. Galicia rexistra hoxe 116 contaxios novos en COVID-19. Baixamos as cifras totais e tamén o facemos na presión hospitalaria, tanto nos ingresos en planta como nas unidades de cuidados intensivos. Nas últimas 24 horas, a comunidade galega conta con 116 positivos novos de COVID-19, facendo que restadas as altas, os datos totais pasen con 3.422. A presión asistencial descende. Hoxe hai 2 persoas menos nas unidades de cuidados intensivos, ata 77, e 27 ingresados menos nos hospitais, ata os 292. Na área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras continúa o descenso de casos. Hoxe hai 2 contaxiados novos de COVID-19 e restadas as altas, a cifra baixa con respecto a onte ata os 219 casos totais. Os hospitais presentan máis ou menos estabilidade. Contamos con 4 persoas menos hospitalizadas en planta nos 3 hospitais da provincia ata as 23 e mantemos o mesmo número de pacientes nas unidades de cuidados intensivos, 4. O Sergas inicia un novo curso de formación para a vacinación fronte ao COVID-19. Está destinado a personal de enfermería de atención primaria. O Sergas iniciou hoxe un novo curso de formación para a vacinación contra o COVID-19 destinado a enfermeiros e enfermeiras dos servizos de atención primaria do Sergas. Durante hoxe, mañá e pasado, os preto de 2.700 profesionais desta categoría sanitaria poden acceder a este ciclo de autoformación. O obxectivo é que o conxunto de profesionais coñezan as características das vacinas, a súa logística e as especificidades na súa administración. De acordo co previsible incremento do número de vacinas que recibirá Galicia, as persoas que completen esta actividade formativa reforzarán o equipo de 200 enfermeiras que dende o pasado 27 de decembro vacinan en Galicia.
Anticipándose o vindeiro mes de maio, cando se vai a levantar o estado de alarma en todo o territorio nacional, o presidente da Xunta de Galicia vén de solicitar ao Goberno central que se convoque unha reunión con todos os presidentes autonómicos para valorar como se vai a traballar neste novo escenario que teremos unha vez que se levante o estado de alarma. O presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, avanzou hoxe ante a Cámara Galega que Galicia solicitará ao Goberno central a celebración dunha conferencia de presidentes para abordar cales serán as actuacións unha vez se levante o estado de alarma. Feijóo aseguraba que quedan apenas unhas semanas para que iso suceda e que lles parece razoable concretar como se traballará nese contexto e sen vacinas de abondo para a inmunidade grupal. O presidente pediu o apoio de todos os grupos, considerando isto un tema importante. Dende hoxe, os concellos de menos de 20.000 habitantes poden solicitar axudas á Xunta de Galicia para crear ou mellorar infraestructuras no seu municipio. O Diario Oficial de Galicia publica a orde de axudas destinadas á creación ou mellora de infraestructuras en concellos de menos de 20.000 habitantes. Estas axudas contan cun fondo de 2,3 millóns de euros e teñen a finalidade de actuar fronte á despoboación, potenciando a creación de servizos e mellorando o benestar e calidade de vida. Ata o día 8 de abril, as entidades locais interesadas e que cumpran con todos os requisitos poderán optar a unha axuda equivalente o 70% do custe total das actuacións. A contía máxima por cada concello será de 67.000 euros. Como novidade, un requisito será que as obras cumpran as recomendacións establecidas na Guía de Boas Prácticas en Intervencións en Espazos Públicos. O Centro Comercial Aberto do Carballiño vai a celebrar esta fin de semana a primeira campaña do Stock Fora, con grandes descontos en 27 establecementos asociados. Do xoves 11 ao sábado 13 de marzo, o comercio local do Carballiño vai ofrecer grandes descontos nunha gran variedade de produtos. Un total de 27 establecementos asociados ao Centro Comercial Aberto participarán na primeira edición do Stock Fora. O seu funcionamento tentará ser similar ás feiras do Stock, aínda que neste caso cada establecemento permanecerá cos produtos no seu local, como sempre cumprindo con todas as medidas sanitarias para garantir unhas compras 100% seguras. Como ben sabedes, todos os anos facemos o que é 2 edicións da Feira do Stock. Neste ano non pode ser, temos que cuidar de que non haxa esas aglomeracións que podíamos ter se o facíamos como habitualmente na praza. Entón surdiu esta idea así un pouco de, bueno, hai que facelo porque a xente pregunta por elo, non? Bueno, Stock Fora, en que vai a consistir? Pois que aparte de que o que consiste é quitar ese stock dos establecementos, non? Con grandes descontos, creo que hasta un 70, un 80% en algunha ocasión, o sea, descontos moi interesantes, pero vaise facer desde os establecementos. Sí que se o tempo acompaña poden quitar algún caballete, algunha exposición da súa mercancía cara fora, pero diante do propio establecemento, non? Entón, pois así, coidamos un pouquiño que a xente este máis repartida e, por suposto, desde o establecemento gardando esas medidas de seguridade que se están gardando día a día, non? Entón, pois, é a idea. Este ano hai que facelo así. Como xa é habitual, cos tickets de compra nestes establecementos entrarase no sorteo de 200 euros en vales de compra de 50 euros cada un. Teremos 250 euros en total, serán varios os premiados, con vales pois de 50 euros cada un. Bueno, como sempre, a fidelidade dos clientes, sempre desde a asociación e os establecementos así o queren, mimar os clientes que confían no comercio local, non? Entón, pois, eso, toda a xente que faga esas compras neste fin de semana, de xoves, venres e sábado, teño que decir que en horario habitual das tendas, non? Pois participarán no sorteo e poden conseguir eses vales de compra.
O Obradoiro de Emprego Os Arrieiros realizou nas últimas semanas a mellora da ruta do río Silvaboa. Está a realizar tamén outras labores forestais. O Obradoiro de Emprego Os Arrieiros, que se leva a cabo coa colaboración dos concellos de Piñor, Oirixo e San Cristóbal de Cea, este último como promotor da iniciativa da formación e prácticas a 20 alumnos divididos en 2 módulos. Entre as prácticas que se están levando a cabo destaca o traballo de campo realizado nos 3 municipios, coa finalidade de poñer en valor camiños forestais, espazos públicos ou zonas asardinadas. Entre elas destaca a recuperación da ruta do río Silvaboa. Ademais da realización das tarefas, ilustran con vídeos como foron os seguintes traballos que están a realizar. Bos días, hoxe atopámonos no Concello de San Cristóbal de Cea, promotor do Obradoiro Os Arrieiros. Hoxe estamos a realizar labores de corrección hidrolóxica en distintos camiños forestais do Concello que por mor das chuvias tan abundantes das últimas semanas quedaron encharcados. O que se trata é de facer vías ou canes de drenaxe alternativos que nos permitan evitar a erosión hídrica e, por suposto, recuperar a transitabilidade dos mesmos. Tamén nas últimas semanas de choivas abundantes dedicáronse a realizar labores de recuperación hidrolóxicas, devolvendo a auga aos seus cauces para liberar os camiños. Bo día, atopámonos levando a cabo o Obradoiro Dual de Emprego Os Arrieiros, subvencionado pola Xunta de Galicia e promovido polo Concello de San Cristóbal de Cea, no que tamén participan os concellos de Piñor e Oirixo. Estes programas, ademais de proporcionar ocupación laboral e formativa ao alumnado, permiten a realización dunha labor ambiental destacada, como pode ser o acondicionamento de distintas zonas de interese recreativo ou paisaxístico, a reducción de biomasa para a prevención de incendios coa limpeza de camiños forestais ou, como neste caso, a recuperación dunha fermosa andaina a carón do río Silvaboa no Concello de Piñor que vos invito a descubrir. O Concello do Carballiño vai a render homenaxe a Emilia Pardo Bazán nos centros educativos coa entrega de 1000 exemplares do Cisne de Vilamorta e tamén con diferentes actuacións musicais. Este ano, Carballiño pretende ser unha das vilas que lideren os recoñecementos á figura de Emilia Pardo Bazán. Esta semana, o Concello recibiu os 1000 exemplares da reedición do libro El Cisne de Vilamorta de Emilia Pardo Bazán. O Concello distribuirá os exemplares a partir da semana que ven entre alumnado de cuarto da ESO e de primeiro de bacharelato dos centros educativos do Carballiño. Ademais, dende a área de cultura do Concello tamén se anuncia un recital musical no que a recoñecida actriz María Galiana recitará as cartas de amor que intercambiou a escritora con Benito Pérez Galdós. O espectáculo, que se chama Mimiquiño del Alma, está pensado para espazos sinalados e moi poucas datas e agarda ser unha das grandes actividades culturais deste ano. Espazo Común asegura nun comunicado que o material dunha obra adxudicada polo Concello apareceu no lugar da obra antes de que o Concello procedera a licitala e a contratar a empresa que ía a facer eses traballos. A formación asegura que levan tempo observando con certa preocupación o sistema de adxudicación de obras e proxectos do Concello do Carballiño. En numerosas ocasións din que chama a atención que a contratación se fixo con empresas de fora. Agora afirman que dende hai meses os veciños do lugar de Vilar de Veiga viñan advertindo o Concello do afundimento da estrada principal de acceso ao pobo e da necesidade dun muro de contención que evitara que a situación empeorara aínda máis. A través dunha petición de Espazo Común, o Concello comezou o proceso e aseguran que dende o 31 de xaneiro a pedra desa obra xa estaba depositada no lugar. A formación critica que ata o 1 de febreiro non se sacou a oferta pública da obra e que ata o 19 de febreiro non se adxudicou a obra por 32.000 euros. A formación pide explicacións de como a empresa sabía que lles concederían a obra antes de que se publicase o proceso de adxudicación. Por este motivo, pedirán ter acceso ao expediente.
Medio Ambiente vai investir case 35.000 euros para urbanizar a contorna da Casa Maior en Vide, no concello de Castrelo de Miño. A Xunta de Galicia chegará eses preto de 35.000 euros para urbanizar a contorna da vivenda comunitaria e da Casa do Maior localizadas no núcleo de Vide, en Castrelo de Miño. Así consta no convenio asinado onte entre a Conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, e o rexedor ourensán, Avelino Pazos. No caso de Castrelo do Miño, o obxectivo da actuación é levar a cabo unha serie de obras para urbanizar a parcela na que se atopan. Facilitarase o tránsito de vehículos e peóns, suprimiránse as actuais barreras arquitectónicas, pecharase perimetralmente a parcela e aserdinarase e dotarase de mobiliario público o recinto. A Xunta de Galicia vén de licitar os traballos de restauración do retablo maior e das imaxes da igrexa de Santo Tomé de Serantes, no concello de Leiro. O delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriel Alén, desprazouse esta mañá a Serantes, en Leiro, para visitar este monumento histórico tras a publicación da licitación das obras de rehabilitación que vai acometer a Consellería de Cultura, Educación e Universidade. A igrexa de Santo Tomé de Serantes no concello de Leiro conta cun orzamento de licitación de preto de 47.000 euros para restaurar o retablo maior e as súas imaxes. O retablo está protegido polo seu valor cultural ao estar incluído no catálogo do Patrimonio Cultural de Galicia. Gabriel Alén puso en valor a aposta decidida pola conservación do patrimonio histórico e cultural galego. O que vimos a anunciar hoxe aquí no concello de Leiro, aquí na parroquia na localidade de Serantes, ao anuncio da licitación da obra da mellora do retablo, a mellora deste ben patrimonial. Quero suliñar tamén que ahora mesmo vou acercar tamén a outra actuación moi similar, tamén a licitación de Ponte Pedriña, aí en ese caso por problemas estruturais no concello de Celanova, e ven a refrendar un pouco a aposta da Xunta de Galicia a través da Consellería de Cultura da recuperación patrimonial de todos os bens que temos no territorio galego. Entre estas a da Consellería de Cultura, pero tamén onte vimos de visitar a rehabilitación dun forno dentro do proxecto de sendeiros a través de Agader, da Consellería de Medio Rural. Unha aposta pola recuperación do patrimonio galego, que é un ben que temos a disposición de todos, tanto dos nosos cidadáns como dos turistas. A parte, o alcalde Francisco José Fernández agradeceu estas e outras actuacións que se están levando a cabo, destacando tamén a restauración da igrexa de San Pedro de Leiro, que brevemente estará finalizada. Que aparte desta actuación e de todas as que está facendo a Xunta, está ahora mesmo rematándose a rehabilitación da capela de San Pedro en Leiro, co cual espero que dentro de que cando pase Semana Santa veña o delegado e máis xente da Xunta para darlle o pistoletazo de salida e pola en valor para todos os veciños e os feligreses de Leiro. E seguimos en Leiro, pero por un motivo totalmente diferente. O Partido Socialista deste concello critica que dende o consistorio non se realizará ningunha actividade ou acto conmemorativo onte polo Día Internacional da Muller. Os socialistas de Leiro aseguran lamentar profundamente o que din que unha nula implicación do concello para conmemorar o día 8 de marzo, Día Internacional da Muller, que se celebraba onte en todo o mundo. O portavoz municipal socialista, Manuel Rodríguez, explica que o concello non celebrou ningún acto, mentres que outros concellos da comarca si o fixeron. O PSOE recalca que vota en falta a implicación dos representantes do Partido Popular no concello á hora de facer cumprir os dereitos das mulleres, a súa merecidísima valoración e a concienciación da sociedade nas políticas de xénero para camiñar a prol da igualdade. E seguimos co Día da Muller, o 8M. Tamén o Concello de Ribadavia vén de dar a coñecer o resultado do concurso de fotografía realizado con motivo desta xornada.
Este concurso foi organizado polo anterior grupo de goberno en colaboración coa Asociación Fotográfica do Ribeiro. Dende a Administración local destacan que foi o ano con maior participación, un total de 93 fotografías, e tamén con maior nivel de técnica fotográfica. O primeiro premio, dotado con 150 euros, foi para Roberto Milán coa fotografía 24 horas. O segundo, con 100 euros, para Alicia Centrón coa fotografía As mulleres rara vez fan historias. E o último e terceiro premio, dotado con 50 euros, para Ángel Atanasio coa fotografía Rincón Bollao. A Concellería de Benestar Social, Igualdade e Educación do Carballiño levou hoxe a 3 centros educativos da vila o obradoiro que ensina igualdade. A Concellería de Benestar Social, Igualdade, Sanidade, Educación e Normalización Lingüística do Concello do Carballiño está levando a cabo dentro do marco do Pacto do Estado o desenvolvemento de obradoiros de igualdade nos centros educativos Vila do Arenteiro, o Calvo Sotelo e o Instituto Chamoso Lamas. O obxectivo é formar o alumnado en valores e actitudes de igualdade para poder compartir a vida dende o respeto, a autonomía e a corresponsabilidade. Accións de sensibilización da sociedade sobre o dano que produce a desigualdade e as condutas violentas e axudar a tomar conciencia sobre a magnitude da violencia contra as mulleres e as consecuencias que ten para a súa vida e as das súas fillas e fillos. Mañá mércores no Carballiño teremos ceos anubrados e pola tarde a última hora precipitacións, temperaturas máximas que se van a manter entre os 14 e 15 graus e mínimas que suben ata os 2 graus de temperatura. Tempo húmido e cuberto que teremos mañá no Concello de Ribadavia. Temperaturas máximas que se cadra serán algo máis baixas, en torno aos 16 graus, e mínimas que suben os 4 graus de temperatura. Os ceos van a estar anubrados durante toda a xornada, aínda máis pola tarde, na que teremos precipitacións. Volvemos a coller o paraugas e non o imos a soltar ata polo menos a vindeira semana, ata o luns. Desfruten do resto do día, coídense moito e se queren seguir estando informados xa saben o que teñen que facer, acudir á nosa página de Facebook ou á nosa web www.badalnovas.com. Ata mañá.